tal, señoras e señores? Son as 6:33 da tarde. Chegou o momento da Televisión de Galicia, chegou o momento da cociña en directo. Na Televisión de Galicia estamos no Voltas co Prato como todas as tardes cociñando. Hoxe tamén, luns 26 de decembro, e sempre dicimos que tedes as receitas no noso Instagram, @voltascoprato. Podedes entrar aí, están todas aí penduradas e tamén na web da Televisión de Galicia. Pero, como sempre, se as receitas é cousa vosa da xente que está na casa, os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Pamba, pamba. Ai, hoxe é un día complicado para moita xente. Sí. Complicado, porque pasou a fin de semana, pasou noite boa, Nadal, entón hai xente que ainda non está recuperada. Pero é un día tamén para aproveitar cousas. Sí. Ou non, Begoña? Sí, hai que aproveitar todo. Tienes moito de aproveitar. Eu aproveito todo porque me parece moi triste tirar a comida. Eu non estou falando de comida, pero bueno, é fuchistía que te botaches para Bueno, é diante. igual, pois non se pode tirar nada. Non se pode tirar nada na vida. Na vida non se pode tirar nada. Bueno, Xulio, eres moito de aproveitar? Sí, sí. sí. Eu estou con Begoña tamén. Vale. Decían nos de nenos, tirar a comida é pecado. É pecado. Entón, Sí, hai moitos pecados e un deles é de tirar a comida. Bueno, pois imos ver, señoras e señores, que cociñamos hoxe, imos ver que trae Elba, de Monterroso. Son Elba, son de Monterroso. Vamos a aproveitar o champán que nos queda destas festas. Vamos a facer un pequeno cóctel tipo sorbete. Botamos o champán no vaso batidor, añadimoslle 2-3 bolas de helado de limón, bátese todo, o zumo dun limón nun platiño, outro platiño con azúcar, entón mollas a copa no zumo de limón, a continuación un azúcar, e xa queda a presentación da copa, añades o cóctel na copa, fajita e a beber. A única casa de Galicia na que non sobra nunca champán é a de Begoña. No, na miña sobra tamén. Que vai sobrar, Sí, un pouco, sempre sobra. Hai algo que non sobre na Ao túa? mellor un cu. Un cu? Hai algo que non sobre na túa? Os langostinos normalmente non suelen sobrar moito. levádelos todos, non? Se hai centola tampouco. Falamos neste caso de cava de champán porque é algo moi habitual, non? Que se toma todo sempre en Nadal. E sempre queda ese cu, despois na neveira, chegas a febreiro, está eso aí, e dices, que fago con isto? ca cuchara aí, Ca metida. cullera aí, que diste, eso non vale para nada. Va nada. Señores, non vale para nada, non lle poñan aí a culler porque non vale para absolutamente nada. É para ter unha culler menos na... Eso, na cubertería. Na cubertería. No caixón. Vale, que podemos facer co cava, co champán ou con outro licor, non? Que non sobre. Bueno, pois eu vou facer unha receta moi guai porque queda, vou facer unha tarta e vai quedar transparente. Como transparente? Sí, vais a ver, vou te ver a través dela. Que che parece? Unha tarta para ver ao veciño. Para ver ao veciño, sí, vale, sí. Perfecto, vale. Unha tarta transparente vai facer Begoña. E Xulio sempre se queixe de que facemos moitas pastas no programa. Facemos moitas pastas e a min gusta-me fazer outra cousa que non sexen pastas. A ver... Pois eu vou facer unha receta tamén de aproveitamento de cava, entón vou facer un bacallau. Porque estou cheo de tantos postres, entón vou facer bacallau. Entón, que che sobra un bacallau? Que che sobra media botella de cava, Compras un quilo de bacallau. bacallau. Claro, e se che sobra ao revés? No, pero bacallau estas datas hai en moitas casas tamén. Que Sobra? sobra? A receta que vou facer sirve para se che sobra unha peza cruda ou xa cociñada. Entón, temos aproveitamento por dous lados, tanto do cava, o do champán, como do peixe. Doble aproveitamento na Voltas co Prato, cociñamos. Veña, quedamos con Begoña. A ver, torta transparente. Torta transparente. Moi fácil. Mira, vamos a facerlle unha base de galleta, que xa temos feito máis veces. Sí. Entonces vamos a usar unha galleta. Como si, as máis ricas. Estas son super como as ricas. campurrianas, non? Exacto. Hostia, Churruscos. Que ricos están, Churruscos. Que maravilla. E vamos a empezar poñolle doble bolsa porque así non se me escapa. Isto ten que estar así, ou non? Sí, deixa que quente. Má, que quente, isto xa queimou dedo aquí. E agora vamos a botar así a manteiga en cachiños. Vale. Para que se desfaga Para que se desfaga antes, está a temperatura ambiente, pero... Sí, desfaise ben, que se vai desfacendo. Para facerlle a base da nosa tarta. Moi ben, por certo, a xente que está na casa xa sabe que pode chamar ao Voltas co Prato. Estamos a día 26, ainda non acabou o ano. Podedes seguir chamando ao programa, por favor, tedes aí o teléfono, marcade, comentade, que aproveitades vos do Nadal, porque sempre falamos do cocido, das lentellas, do caldo que se aproveita, pero tamén aproveitamos, fixádemos. Aí anda, co cava, botando no cava, no champán, 664-483-4... Vamos a facer un litro de mezcla. Un litro, vale. Oi, isto que non se queime. Baixa a temperatura. Vale, pero escoita, que sobre un litro é complicado, pero podes botar outras cousas. No, un litro non. Non dixen un litro de champán, dixen un litro de mezcla. Vale, un litro de mezcla, vale. Sí. E veixo que lle estás botando. Un refresco de limón. Refresco carbonatado. Carbonatado de limón, De limón. Vale. E se non tes cava?
Se non tes cava, podelo facer simplemente con refresco de limón. Vale, se che sobra sidra, podelo facer con sidra. Se queres facelo con outro licor, outro licor. Se lle botar licor, pois evidentemente por nenos non che vale, pero podelo facer, se queres facer por nenos, podelo facer simplemente con un pouquiño de refresco, que tamén normalmente sempre quedan. Isto doulle máis do 5,5. E aí xa está, aparte. Sí? Sí. Hai que darle un mestre. Moi ben. Entón, aí estás exprimindo un pouco de limón. Botaches o cava que se sobrou. Botaches refresco de limón tamén. Sí, refresco de limón e vamos a botar azúcar. Azúcar canto? Pois azúcar por litro, 2,50. 250, o sea, un cuarto do kilo, non? Un cuarto de kilo, sí. Vale. E tamén de xelatinas, unhas 8 colas de xelatina. Por litro de mezcla, vale? Que son colas? Son estas. Ah, colas. Láminas. Sí, encontralas en cualquier supermercado. Láminas de xelatina, non? Vale. Moi ben. E vámonos a poñer a remollo. Vale, vale. Boto así. Botaste. Boto así. Ten que hidratarse sempre en auga fría. Bueno, morna, que non ten que estar quente, vamos. Porque se está quente, desfaise a xelatina. O que queremos é que se vaya humedecendo para que nos quede cunha textura moi blandiña para por metela nesta mezcla. Nesa mestura que estás facendo, no litro. Exactamente, no litro, exactamente. Por certo, decirlle á xente da casa que vamos repartir cartos tamén, que ainda non nos deixen, pero 50 euros dunha vez, 50 de outro, por favor, chamade a voltas co prato, estade moi atentos. E vamos con Xulio Mato. A ver, Xulio que dixo que ia facer bacallao. Bacallao. Mira, vou facer un bacallao, que neste caso está cru. Este é que che sobrou porque de repente fallaron dous. Aí está. Fallaron che dous da familia. Claro, ou compramos demais. Ou comprache demais. Ou puxémola de salar, medrou máis do que contábamos, porque xa sabes que cando de sala. Bueno, entón aquí teño allo, aceite de oliva e cebola. Cebola abundante, vale? Porque cebola sempre demais. En caso de que estivera cociñado, se vamos a requentar vai quedar máis seco. Entón a cebola vai dar jugosidade. Hidrata, non? Vai dar jugosidade. Eres bastante ceboleiro, ti. O sea, sí, porque como é un bacalao cebolao, pide cebola. Perfecto, pide cebola. Non sei que faz, Begoña. Touparlla no, machacar un pouco a galleta. Nada máis. Nada máis. Non é nada no que nos vai a romper o material, non? Como pasa habitualmente. Nin nada deso, non? Podemos estar tranquilos no programa. Sí, no, sí, podes. Hoxe veño tranquila. Bueno, chegou o momento de que pasa a nosa convidada de hoxe. Imos chamar a Elba de Monterroso. Un aplauso para ela. Hola, Elba. Hola. Que tal, como estás? Aquí estamos. Ben hallada. Antes de nada, bo Nadal e felices festas. Igualmente a vos, e a todos. Estamos aquí a 26, que despois a xente di, no, o programa é grabado. No. Despois de Navidad. Estás aquí o día despois, o día despois do Nadal, aquí está Elba de Monterroso cociñando con nós. Bueno, ti propoñías un sorbete de champán. Sorbete de champán, sí. De cava ou de champán, bueno. Pero eles, nin caso. Bien, pareceme perfecto. Pareceche ben? Sí. Ti ves que a mente... Podes facer moitas recetas. Ves que a mente aberta e sabes que non van facer o teu sorbete, para tomar nota. Ai, non me importa. Non te importa? No, que va. Vale, pois imos ver un pouco o que están facendo os dous cociñeiros. Vamos primeiro con Xulio, veña, arrímate aí a él. Hola, Elba. Hola, Julio, que tal? E contalle, Xulio. Vou facer unha recetiña con bacallao, vale? Para aproveitar o cava que en este caso non sobrou porque vou abrir, pero bueno. Bueno, bien, como se sobrara, sí. Entón teño aí cebola ben, para que poche ben pochadiña. E por este outro lado teño fariña e uns frutos secos, vale? Moídos tamén. Como para rebozar, non? Claro, vou mesturar todo e vou enfariñar con estes frutos secos para que lle dé un toquiño así un poquinho máis crujiente e vámoslo fretir. É un toro buenísimo, de bacalao. Sí, é verdade que son vos toros de bacalao. Sí. E digo eu, nalgúna das dúas receitas, esta pregunta é para os dous, nalgúna das receitas é fundamental ou é importante que teña gas? O champán, ou dá igual? No, no meu caso dá igual. Na túa dá igual? Na miña tamén dá igual. Vale, entón, se é o champán receso que tes aí xa que non ten nin burbullas nin nada, tamén che vale. En este caso pode ser sustituído por viño blanco, que pasa que o cava vai dar algún outro matiz que non lle vai dar o viño blanco, non? Moi ben. Vamos descorchar. Ole! Botamos xa un poquinho para que nos axude a pochar. Como se nota que estamos de festa, Tome caro. Abrimos o cao, champán... Non lle temos unha copa a Elba para que brinde... Bueno... Despois, cando prove. Despois Cando prove. Bueno, por mira, mentre lle dai voltiñas, Xulio... Pochadiño, que se nos fría isto ben tamén. Perfecto. Despois vamos a facer unha especie de salsiña co cava e a cebola e vamos rematar aí o bacallao. Maravilloso. Vamos ver a Begoña, veña. Vamos con Begoña. Arrímate aquí. Hola, Begoña. Hola, Begoña, que tal? Begoña está contenta porque lle saliu moi ben o Nadal. Sí, Está contenta. sí. Sempre hai que estar contento. Cando hai festas, hai que xuntar a familia, hai que estar contentos. É así.
Vale, Begoña Colle, vai Explícoche. facer unha tarta... Bueno, deixame. Veña, a ver se aprendiches. A ver se sei eu. Veña. Vai facer unha tarta transparente. Chamoulle así, solo llevar ver o fondo da galleta, nada máis. ben. Entón, machucou un pouco de galleta, que creo que era así como galleta torrada, non? Sí. Uns churruscos. Os churruscos, aí Un está. pouco como de os manteiga. churruscos. Manteiga Correcto. derretina, metina en 2 bolsas. E xa temos a base feita. Aquí puxo a cociñar, que era 1 litro de mestura, non? 1 E litro puxo de a cociñar. mestura, 8 colas de xelatina que lle vamos a engadir e 250 gramos de azúcar. Correcto, e botou tanto champán como a bebida Como a bebida carbonatada de limón. de limón. Bebida carbonatada de limón, por non decir o nome. Exacto. Vale, entón, a xelatina unha vez que hidratas, métela dentro. Aí está. Vamos aí. Ora xa está, deixámola. Mais ou menos non podemos botar a xelatina cando ferve, temos que botar cando está a unha temperatura Sí. dunhos 80 e pico grados. De feito, para que tes se degrade. apagada agora mesmo a vitro. Exactamente. O sea, está Apagada sin de darlle todo. lume agora mesmo, Ten que disolver ben para que non quede ningún grumo. Vale, Así. maravilla. Cheira moitísimo a, agora vai a a bebida, neveira. verdad? A viño, a viño. Sí, o Sí. cava, o limón do Sí, o bebida. limón. Cheira moitísimo. Arrecende moi ben, moi Porque ben. botoulle tamén, botaste tamén limón, exprimiu un pouco Sí, de limón. 2 limóns. Sí, 2 limóns. Dous limóns. Exprimiu. Vale, vale. E agora vamos a botar aquí. Entón, que facemos? Así xa? Para que... Sí, así xa. E ti non te queima os dedos, collendo así a pote. No. Está acostumada. Tú sí. É que eu digo que non ten huellas dactilares. Sí que ten, sí. Non ten. Bueno, cando fun renovar o carné a última vez, dixo, tuve que poñer o dedo 5 veces. Escoita, por que faces da culler? Para que non me caiga directamente na galleta. E así, é non mascaralle, sí. Vale, e ainda así está chescarallando un pouco. Un pouco, sí. O mellor é metelo na nevera. A galleta, deixala na nevera un pouquiño. E así non se sube tanto para arriba. Pero como a galleta ten máis peso co líquido, vai baixar. Vale, moi ben. Non hai problema. Non hai problema ningún. Manelva, como ves as dúas receitas? Complicadas, No, sí. de facer son fáciles. Sí, de facer sí, pero bueno, que che queden ben. Ah, ti Eso crees que é xa- difícil que che queden ben? Sí. O sea, que ten a decisión final es ti. Bueno, pues xa miraremos. Xa miraremos. Xa miraremos. Pois vouche pedir que vayas ali a aquela cadeira, a zona de sufridores, e despois chamámoste, vale? Pero vamos a sufrir un pouco. A sufrir un pouco. Un Venga. aplauso para Alba de Monterroso, que está con nós, con a volta co prato. É que casi me leva a alfombra aquí do medio. Vamos meter a Begoña, tarta. hai que meter eso na neveira, Venga, non? vamos, ábreme. Vale, ábroche aquí. Fuerte. Ábroche a neveira. Canto tempo ten que estar na neveira? 3 horas, tranquilamente, 3 horas tranquilamente. Cuanto máis alta, máis. Vale, necesitas máxia televisiva, non? Exactamente. Pois mira, vouche a conceder porque lle vou contar a Galicia 4 cousiñas sobre o aproveitamento, porque revisadas vos cociñas, aparadores e lacenas. Seguro que tal día como hoxe hai algunha botella aberta cos restos do que sobrou da fin de semana. E non falo só de champaña ou cava, porque hai tamén licores e mesmo destilados que non sempre son do noso gusto. Que hai que regalos e regalos. En fin, hoxe buscamos darlle solución a este problema, porque case calquera guiso agradece un chorro dun viño de calidade, de ron ou de brandy. Canto mellor sexa o alcohol, mellores serán os recendos de cada bocado. Así que, señoras e señores, nada de comprar viño do barato para cociñar. Aproveitade o que sobrou das festas, como estamos facendo hoxe. E se vos gustan as lambetadas, moitas admiten viños quinados ou licores afroitados, ou mesmo cava. Hoxe Begoña sorprende cunha torta transparente para adultos. Eu non digo nada, pero recordade que San Valentín está aí ao lado. E ao mellor unha torta así transparente destas, bueno, pode ir ben. Ou non, Xulio? Sí. Unha torta así en San Valentín, coa parella, ti e unha torta de champán. Un bacallao. Un bacallao Eh? de champán, que maravilla. Bueno, vexo que tes Champán, sin máis. por aquí, Pois sí, mira. pochadísima xa a cebola. E como os toros son bastante gordos, vou deixar que se faga un poquinho máis e mentras Vale, vou empezar... Isto recende moitísimo, aule moi ben, Oule moi ben, Oule moi oule ben. o cava, verdad? Sí, moi Entón, ben. Ahora o que vou facer é vou empezar ca guarnición. Para a guarnición vou facer unha cousa que é moi divertida, sobre todo pos nenos, as miñas polo menos encantan, Tolean. que é unha patata relada. Relar que vamos a patata. hacer como se fora unha tortita. Entón, que nos quede crujientito e vai ser o acompañante da nosa... O sea, vai ser como unha filloa gorda, Non, gorda, De- vamos a facer finiña, pero de pataca relada. unha filloa de pataca, podemos dicir. Bueno, sí. Máis ou menos. Máis ou menos, sí. Sí, unha filloa de pataca, gústame o concepto. Concepto Entón, filloa de pataca. Simplemente hai que relala, sin lavala, porque queremos que a propia fécula nos... Non ves? Que a propia fécula nos sirva Para para... pegar, non? Para que pegue. Vale. As miñas chamanlle tortita de pataca e hai festa. Cada que hai festa. Eh. Hai festa.
E isto entendo que o único que faz é pasalo pola tixola e xa está. Sí, ahora botaría sal, un poquinho de pimenta, estiralo e que se vaya facendo un poquinho a O pouco. sea, salpimentalo e a tixola, como se fosen patacas fritas salpimentadas, non? Pero con forma de filloa ou de tortilla. Ca ventaxa que o ir á plancha vai levar moita menos grasa tamén. Ainda por riba é máis sano. Claro, é máis sana. Joder, que maravilla. Mira, isto xa está caramelizado, Bueno, ves? Xa vamos a De apagar. verdad, o sea, eu de verdad, a xente que está na casa, dígolo de verdade, que o cheiro desta cebola caramelizada faiche caer a baba, E o bacallau, mira que doradiño, Uau, que pasada, sí. O bacallau tamén, este que é un pouco máis gordo, vamos a deixar un poquinho máis. Vos acabades de ver iso? Ten o bacallau en aceite vivo e meto o dedo para darlle a volta. No, para agarralo. Mira, para agarralo. Para agarralo. Outro que está sin pé. Isto pode facer con calquera peixe. O que? Meterlle a mao? De meterlle a man, non? De meterlle a man. No, me refiero que este plato, este encebolado, este co cava ou con viño branco, xa, digo, co que sea, incluso hai xente que lle gusta botarlle un viño doce. Eu, por exemplo, non son tanto de mesturar esas cousas, pero hai xente que lle mola. Mira como caramelizou, Sí, sí. Está collendo esa cor de caramelo. Ahora xa apaguei. Moi ben. Vale. Xa E deixala aí, non? Deixámola aí. Vale, pois mentras tanto vou con Bego. Moi ben. Mentras faz as tortitas de pataca que está facendo Xulio no Voltas co Prato. A ver. Hola, Julio. Hola, pasa? cañotas. Chameche Julio. Que? Eso. Por nada, estou Chamácheme confitando... Julio? Sí, chameche Julio. É loco? Porque estaba pensando, digo, Será estaba buscando unha cousa. Será polo pelo que teño como él, non? Canchodera. Por eso. Mira, eu estou facendo un limón confitado para decorar a tarta. Un qué? Un limón confitado. Un qué? Limón confitado. Señoras e señores, pregunta de concurso. Que froita confita hoxe Begoña? Limón. Non será porque non o dixeches, Limón. Que froita é? Limón. Un? Limón. Chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo, por favor, chamade xa. Chamade xa, que fin de ano é o sábado e hai que sair de festa, hai que gastar os cartiños, sí que chamade, veña. Ou non? Pome claro. Hai que gastalo no restaurante de Begoña. Mira, ves? Que ben, que rápido. Creo que vas a falar con alguén de Carballo. Sí, Mira, que tía. guai, Carballo. Sí. Vamos alá. Lolita, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Ai, que tal? Que animada estás, Lolita? Sí, porque acaban de hombre. pasar a Navidad, estou esperando que pase o fin de ano. Xa, eu creo que a ti non che sobrou champán, bebíchelo todo, verdad? Tudito, tudito. Bueno, Lolita, que tal foron as festas hasta agora? Pois, de momento ben, de momento moi ben. Sí, que comistes? Ai, comín gambós, No, e comín centolas, Cara, Carai. e despois fixen unha merluza rebotada. Ai, Con carto, unha en ensalada Carballo. e postre. ai, cartón Carballo, Lolita. Ai, sí, hombre, é logo para que se queren. Bueno, está moi ben, Lolita, hai que disfrutar da familia e das boas comidas e das boas ceas do Nadal. Vai, Lolita, por 50 euros. Que Pois froita confita hoxe Begoña? Limón confitado. 50 euros, 50 euriños, que van para Carballo. Moi ben, Lolita. Por Lolita, xa que acertas e che mando 50 euros, ven un día ao programa, sabes? Vale, vale. Sí, vale, sí. Despois, o ano que ven, non? Sí, este ano non, pero para ano que ven vou. Vale, perfecto. Bueno, pois Estou pasa... disposta. Pois pasa moi bo feliz ano, vale, disfruta da tua xente e que sexa unha boa entrada do 2023. Igualmente. Veña, Vicos. Gracias, cañotas. Nada. Saludos a Xulia e a Begoña. Saludos para vos Vicos. tamén. E a todo o programa. Feliz ano. Moitísimas Igualmente. gracias para ti tamén e feliz ano. Chao. Chao, chao. Chao. Mira, xa aproveito que estou aquí contigo, quero ver esas Mira, esas xa lle dei a tortitas. volta porque me estaba torrando aí por un lado, pero bueno, máis ou menos a idea é esta, ves como queda todo... Sí. Pero deixas que se todo torre así uniforme. ou Vamos- neste caso? No, vamos a deixar que se torre de todo. É superchulo, Porque queremos que quede moi crujientiño e despois vai quedar crujiente por fora e jugosiño por Sabes a dentro. que ten aspecto a cando fundes queixo? Sabes Sí. que cando fundes queixo queda así, pois é pataca, non é queixo, No, é pataca. Pataca, sal e un poquinho de pimenta. E isto dis que aos nenos que lles encanta, non? Buah, As túas fillas as encantan. miñas, polo menos, sobre todo a pequena, que xa é mala comedora de por sí. Sí. Bueno, hoxe foi ao médico e dixo que tiña que comer de todo, a ver se lle fai caso. Porque que hai que non lle guste. Nada, Nada, come de todo. come, come ovos fritos, Sí. algo de polo e ovos fritos. É algo É algo de polo. É algo de polo, o sea, nada máis. Joder, Boa é- receita, é xa un- fácil. É un sufrimiento. Jesús. Mira, con pai cociñeira, imagínese Bueno, chega a cociñar o pai. imagínate a frustración do pai. Xa ter máis ou menos o plato, Sí, bueno, ahora tienes que esperar que me dore Encaminado, isto un pouquiño, non? sí. queda che que isto este feito. Nada, que isto feitinho. dore, e despois, agora o que vou facer é voulle botar un poquinho máis de cava aí. Vale. E vou, Aquí. sí, e vou terminar o bacallau aí dentro. Perfecto. Pois mira, mentre vas rematando o bacallau aquí nesta tixola,
Vamos con Begoña, que anda facendo ruido, que raro nela. Estou facendo un merengue. Merengue. Acaba de soar o Vamos pavo. allá, vamos sacar o pavo. Creo que podemos ir a Vamos sacar o pavo da nevera. neveira, Vamos aquí a neveira, veña. O pavo de neveira. O pavo da neveira. 3 horas televisivas. Bueno, 3 horas. 3 horas televisivas, Sí. Fixádevos. 3 horas, Hola. Temos a lista. Agora hai que pasar un coitelo, que tiña que haber traído un coitelo pequeno. Sí. E non o teño. Que vas facer? Para. Voulle dar un poquinho de calor. Mira, ti cada día... cada día dasme máis medo. Porque Non che penso facer nada, tranquilo. Un día escangallas nos a mesa. Outro día andas co soplete, queimas os coitelos, o sea... De verdad. Entonces, Mira, sabes para qué? Para que a xelatina me quede perfecta. vale, para que se Vale, desmolde para que se ben, non? desmolde. Ves como ahora xa volveu a refriar? Claro, ten que quentar. Entón hai que quentalo. Vale, pois Aí queda aí desmoldando, porque... Xa estou. Isto era para facer o merengue, non? Xa estou. Xa está. Hola, que chulo. Unha torta transparente. Ala. É verdad. Que bonita. Fixade, você, unha torta transparente de Begoña, non voltas co prato, maravilla absoluta. E agora vamos a quitar isto. Que guai. Pois mira, mentre vas rematando un pouco o público, vale? Perfecto. Para que nos conten algo os telespectadores, bueno, a xente que está aquí hoxe, non voltas co prato. A primeira de todos ten que ser Elba, porque claro, é a convidada, está aquí connosco, e a ver que nos di Elba de como está, como ve o tema. A ver, Elba, A ver. Contame, muller. Eu como estás vendo? vexo que, vamos, teñen que estar os dous espectaculares. Ti crees? Sí. Sí. Estás segura? Segurísima. E ti eres máis de salgados ou de doces? Eu son máis de salgados. Ui, Sí. entón aí pode ser un punto negativo para Begoña. Se teño que comer doce tamén o como. Tamén? Sí. Quero dicir, non é un sacrificio. No. Véseme que como de todo, Non é, se tens que comer un postre, cómese, non? Cómese, Fanse sí, unhas fillos sí. na casa. Cómense. Cómense. Sí. Cómense, sí, home, sí. E unhas chulas. Cómense tamén. Non vai a ser que pase sin elas. Efectivamente. E digo eu, o bacallau, que tal o Tamén- levas? Eres amiga Tamén dele? se come, sí. No, así dá gusto, Sí, véseme que se bebe, Eso digo eu. Que che iba a dicir eu? En noite boa, que comistes? Noite boa, comemos... Bueno, que cenastes. A ver se me acordo. A ver se te acordas. Xa mesturas noite Sí, boa, sí, Nadal. efectivamente, xa, a ver se confundo un día co outro. Da igual, marisco, había. Marisco, sí, marisco había, Marisco sí, había langostinos. Marisco de Monterroso, non? gordos. Sí. Sobre todo de Monterroso. Sobre todo de Monterroso, marisco bo dali, sí, sí, Do bo. sí, do bo. Unhas troitiñas aí do ulla. Como están as troitas de ulla, E despois unha carne asada. Así, Moi ben, bien. Bastante completo, interior, monte, río, mar, tiñades un pouco de todo, Un pouco de todo, efectivamente. Un pouco de todo, Sí. Gústame, moi ben. Pois un aplauso para Elba, que nos trouxe tamén o seu menú de Noiteboa de Nadal. Gracias. Que maravilla, vamos con Xulio, veña. Vamos para lá. Ao final enredei a falar con Elba e non puiden falar con ninguén máis, Xulio, ves? Porque ter moito rollo. No, a tío. verdade é que sí, carrete teño, Mira como queda a tortita, Que ves? chula. Podía quedar máis ou menos cruxientes ou como queiramos. Vale. Agora vamos a utilizar para platar. Vamos a facer así un ruliño. Estás facendo como unha camiña, non? Un ruliño. E agora vamos a poñer Vale, pois un vamos a ir trociño de levantando. bacallao. A nosa convidada que se vaya chegando, porque isto ten un aspecto maravilloso. Por favor, Elba, levántate, camiña cara a nós, que chegou o momento de probar, non voltas co prato. Un aplauso para ela. Ven por aquí. Viste que maravilla, Mira o que está facendo ese home, Ese Fantástico. home contra... Ui, que lle pego a nevera que quedou aberta. Ven por aquí, ponte aquí. Ponte aquí, que chegou o momento de probar. Fixadevos a torta, aquí tedes, A torta... Pero vamos a decorar ainda. E iso que era o merengue que lle fixeches, O non? merengue que lle fixen. Sí que era transparente a torta, bicho. Sí, transparente, sí. Transparente de torta. Pero vamos a queimar un poquinho. Mira. Queimándolle aí. Home, dous pratos espectaculares. Viñeches, o sea, escolleches ben, porque agora fixeronche un platiño e un postre. Fantástico. Normalmente ven a xente a proba, pois, ou dous bacalaos, ou dúas tortas, tal, petit e veches. Teño medio plato. das opcións de elixir. Tes moi boas opcións. Eu creo que deberías ir probando. Sí, vale, vou probando. Vai probando aí, veña. Vai probando das dúas cousas que nós temos que repartir cartiños. Por certo, vamos coa pregunta, que non a fixen aínda, Que peixe cociñou hoxe Xulio? Bacallao. Seguro, que era un bacallao. Seguro. Está segurísimo. Hombre. 50 euros en Creo que xogo. ya el bacalao. Señoras e señores, aí está. 664-48-349, xa non sei pa que digo o teléfono. Creo que imos hasta San Cosme de Barreiros. Pues vamos. Ali ao norte de todo. Hola, que tal, Lolita?
Hola, Ai, boas Marita, tardes. perdón, Marita. Marita, non? Sí, boas tardes. Que tal, como estás, Marita? Ben, estou sentada ahora mismo. Estás sentada? Estás sentada, pero estás ben, non estás sentada por algo especial, ni nada, non? Non, gracias a Dios non. Vale, estás sentada porque estás vendo a voltas co prato. Efectivamente. Eso está moi ben, eso é o que hai que facer. Bueno, vamos alá, por 50 euriños, que peixe cociñou hoxe Xulio? Cociñou bacalao. 50 euriños que marchan para San Cosme de Barreiros. A Mariña Lucense. Celeiro de Mariñaos, Parroquia de Celeiro de Mariñaos. Non sei que... Parroquia de Celeiro de Mariñaos. Vale, moi ben. Pois un bico para ti, para os de toda a parroquia, para os de San Cosme tamén. Vale. Bico para todos. Gracias. Pasade felices festas e feliz ano, vale? Gracias, Veña. igualmente, gracias. Chao. Chao. Gracias. Bueno, Elba. Chegou o sufrimiento. Elba. Estou nervioso porque ademais sabes que eres a primeira Elba que coñezo que é con V. A primeira, É que somos poucas, pero Sodes moi boas. Tedes que ser moi boas, Moi boas. Porque non hai moitas, No. Sodes moi moitas. Pois, Elba de Monterroso con V. Eu hoxe a voltas co prato e ten que dicir se lle gusta máis o aproveitamento de champán nesa torta de Begoña ou o aproveitamento no bacallao de Xulio. Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? O bacallau está espectacular. Ajá. O pastel transparente, espectacular. Pero os dous non poden ganar. Os dous non poden ganar. Pois vou optar polo bacallau de Xulio. Xulio! Co seu bacallao! Moi ben, Pues está moi bonito, home. Eu pensei que iba a ganar a tarta, No, a torta está espectacular. Sí. Pasáchelo ben? Sí, moi ben. Disfrutáchelo? Perfecto, moi ben. Pois nós encantados de terte aquí, vale? Eu encantada de estar aquí. Veña, un bico enormísimo. Señoras, Un bico señores, para nós vos. marchamos. Quedan agora coa actualidade que eran coa hora galega. Chao. Espectacular, Ata mañá. A comer.